Cambados prende a conta atrás para a súa Semana Grande. A 72 edición da Festa do Albariño celebrarase do mércores 31 de xullo ao domingo 4 de agosto. Que tal? Moi boa noite. O Concello de Cambados e o Consello Regulador da de Rías Baixas presentaron hoxe unha programación na que non hai parada. De seguido ampliamos esta información antes titulares. O Sergas confirma que a atención sanitaria nos centros de saúde da comarca de Muros-Noia estará plenamente garantida no verán. PSOE e BNG de Vilagarcía chegan posturas para a aprobación dos orzamentos pro 2024. Ambas formacións recoñecen que o acordo está próximo. Meis adianta o concerto de Guadi Galego do domingo ás 7 da tarde para evitar que coincida coa final da Eurocopa. O Concello instalará unha pantalla na Praza de España para poder seguir o encontro España-Inglaterra. Aguiño quenta motores para a súa festa do Percebe. A cita celebra este ano o seu 25º aniversario e coincide ademais co centenario da confraría. Estamos nas novas do día, comezamos. Sanidade confirma que a atención sanitaria nos centros de saúde da comarca de Muros-Noia estará plenamente garantida no verán. O director xeral de Asistencia Sanitaria do Servizo Galego de Saúde, Alfredo Silva, facía esta afirmación en sede parlamentaria a unha pregunta formulada pola deputada nacionalista Iria Carreira a este respecto. O director xeral de Asistencia Sanitaria do Servizo Galego de Saúde, Alfredo Silva, explicou que a decisión de centralizar a atención pediátrica en Noia durante os meses de verán para os concellos de Outes, Lousame, Porto do Son e Noia veu derivada dunha situación de incapacidade temporal de 2 dos seus 4 pediatras. Ademais, segundo el, a escolla do ambulatorio noiés se debeu a que é o máis equidistante e tamén o de maior recursos para o conxunto da poboación da zona. Centralizan en Noia xa non a atención do Concello de Noia e do Concello de Outes, senón tamén a do Concello de Lousame, que xa non tiña pediatra, e a do Concello de Porto do Son. 2 pediatras para toda a comarca de Noia durante todo o verán, sumándolle, por suposto, todas as crianzas que veñan coas súas familias a pasar o verán nesta zona de costa. Que consecuencias vai ter isto? As máis visibles, demoras e atrasos nas citas e, sobre todo, a sobrecarga destas profesionais. Decidiuse centralizar a atención pediátrica no Centro de Saúde de Noia, que é o centro máis equidistante e de maior recursos para a poboación pediátrica da zona. Ademais disto, hai que ter en conta que nos centros que non teñen pediatra de presenza física, repito, polas condicións de forza maior e totalmente alleas a esta consellería, dispoñen durante o verán enteiro do persoal de enfermería pediátrica habitual. O Goberno galego non só non está permitindo que continúe a precariedade e o deterioro da sanidade pública nos concellos da comarca de Muros e Noia, senón que, a pesar da situación actual e generalizada de falta de recursos humanos, consegue manter e asegurar a asistencia sanitaria na zona e no resto do territorio galego. Na súa comparecencia, o director xeral de Asistencia Sanitaria indicou tamén que nos 3 centros que non contarán provisionalmente con pediatra de presenza física, si se disporá de profesionais especializados en enfermería pediátrica, que seguindo criterios de idade, valorarán se os pacientes deben ser remitidos ao pediatra de referencia en Noia ou ben ao médico de familia correspondente, pois, segundo el, estes últimos tamén contan con formación pediátrica. Non esquezamos que os profesionais de medicina familiar e comunitaria estamos formados en pediatría, polo que a asistencia sanitaria segue sendo de calidade. A atención do neno san durante estes 2 meses quedará exclusivamente para aqueles nenos e nenas que o precisen por coincidir coa adecuación do calendario vacinal ou por seren recén nacido, é dicir, para os menores de 3 anos. O Goberno de Vilagarcía presenta un primeiro borrador dos orzamentos para este 2024. As contas acadarían os 35 millóns de euros e, segundo o alcalde, recollen a gran parte das demandas dos colectivos do municipio. Alberto Varela asegurou que a intención é levalo canto antes ao pleno para a súa aprobación, aínda que matizou que os prazos dependerán dos acordos coas outras formacións. Sobre isto apuntou que as negociacións co BNG están moi avanzadas. Vai a ser un orzamento
expansivo, bo para a nosa cidade, para unha cidade que está en crecemento, para unha cidade que é unha cidade atractiva, que sigue crecendo en empresas, que sigue crecendo en número de traballadores, e, polo tanto, en esa sintonía co bo que discurre a economía en xeral, pois, dende logo, así vai a ser o orzamento de Vilagarcía, que vai a ser un orzamento que xa vos adianto que vai a estar en crecemento con respecto aos anos anteriores. Vai a ser un orzamento expansivo o que necesita a cidade de Vilagarcía. Este borrador contempla un incremento dos ingresos de máis do 14%. Desta porcentaxe, o 54% corresponde ao aumento das transferencias recibidas do Estado, un dato que Varela contrapuxo o que achega a Xunta de Galicia, que supón un 4,8%. O resto, segundo o rexedor, débese un incremento dos ingresos do Concello polo pagamento de taxas e impostos, que apuntou continuarán sen rexistrar ningunha subida. Medran, polo tanto, debido ao aumento de poboación que se está a dar en Vilagarcía. Alberto Varela destacou que as contas recollen un incremento dun 34% das axudas á creación de empresas e de emprego, un 4% para as políticas de benestar social e un 35% máis para apoiar os estudos universitarios e de formación profesional. No capítulo dos investimentos, o alcalde apuntou que se ampliará a piscina municipal, se completará o saneamento en varios puntos do rural, se acondicionará o actual depósito do guindastre para convertelo nun aparcadoiro público e se realizará un plan de asfaltado en vías municipais. Tamén destacou o incremento dun 23% en materia de cultura, aumentando os cartos destinados ao mantemento das casas de cultura. O vindeiro luns, PSOE e BNG celebrarán un novo encontro para avanzar no achagamento de posturas de cara á aprobación dos orzamentos pro 2024. Hoxe os nacionalistas recoñecían que as conversas están moi avanzadas. As cousas apuntan que o que buscan é un acordo político que lles dea máis peso en futuras decisións. Presentamos no seu día en torno a 95 propostas en distintas áreas para o seu estudio, explicámosllas. E en este momento, pois, as negociacións van moi avanzadas, non hai un acordo pechado, pero hoxe por hoxe, a diferencia de hai 15 días, pois hai moitas máis posibilidades de chegar a un acordo satisfactorio do que naquel momento inicial. Máis que nada porque de esa batería de propostas que nos introducimos, pois hai moitas coincidencias con cuestións que plantexaba o PSOE, coincidencias tamén con outras formacións. Afirma Actemsa, asentada no polígono empresarial da Tomada na Pobra, dedicada á importación e exportación a nivel global de peixe conxelado, informou da protocolización do seu plan de reestruturación. Con el garántese o mantemento da actividade empresarial e da totalidade dos máis de 200 postos de traballo cos que conta na actualidade. Por outra banda, o plan conleva tamén a reestruturación financeira total da débeda, coa posible incorporación de Xes Galicia como inversor institucional e a aprobación final do xulgado mercantil. Actemsa dá por superada a crise ocasionada polo afundimento dos mercados pesqueiros, o que significou a caída de moitos operadores globais. Dende a firma pobrense agradécese ás entidades financeiras, os seus provedores estratégicos, Gealsa e Albacora, así como a todos os acreedores o seu apoio nestes difíciles momentos que lle permiten agora poder encarar o futuro con maior optimismo. Cambados xa conta os días para a súa Semana Grande. A 72ª edición da Festa do Albariño comezará o vindeiro 31 de xullo, garantindo 5 días de gran ambiente, ampla programación e dos mellores viños na Vila Cambadesa. Haberá stands das adegas no Paseo da Calzada, o Túnel do Viño no Salón José Peña, os concertos na Praza de Feciñáns e o xantar de confraternidade no Pazo Torrado, entre outras citas que non poden perder. A conta atrás xa está en marcha en Cambados. En 19 días o Concello mergullarase na súa Semana Grande. Chegan, unha vez máis, as datas máis esperadas e máis sinaladas de todo o ano en Cambados, que é a Festa do Albariño.
A festa cumpre a súa 72ª edición e chega cunha programación cargada. A inauguración será o mércores ás 12 do mediodía cun pregón que correrá a cargo de Victoria Oubiña. Unha persoa moi coñecida en Cambados porque foi fundadora de Guimatur, foi fundadora da agrupación de mariscadoras, xa foi moitos anos, e que ademais de representar ese colectivo, digamos, empoderado de mariscadoras, de mulleres, tamén é unha persoa que sempre demostra o seu cambadesismo. Das actividades relacionadas directamente co viño, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas volverá a montar as súas casetas no Paseo da Calzada. Participarán 44 adegas. Van a poder degustar todas las tipologías y todas las categorías de vinos que están amparadas por el pliego de condiciones del Consejo Regulador. Vinos tranquilos, vinos espumosos, vinos con crianzas, blancos, tintos. Outra cita importante do sector é a cata concurso na que xa hai 67 adegas inscritas. Ademais, o Salón José Peña repetirá como sede de outro dos pratos fortes, o túnel do viño. A entrada terá un custo de 25 euros e os asistentes contarán co apoio de sumilleres nas súas catas. Tenemos ya 65 bodegas anotadas y nosotros estimamos que tendremos cerca de 170 referencias. Con lo cual batiremos los récords de todos los años. Va a permitir acercar a los amantes del vino a todas las tipologías y todas las categorías de vinos que se están elaborando ahora mismo en Rías Baixas. En canto ás actividades máis lúdicas e festivas, o Concello ten lista unha programación sen tregua. Haberá concertos de mércores a sábado na Praza de Fefiñáns con The Rapans, Miranda ou Brian Myers. Na Praza do Concello actuarán as orquestras. Ademais, haberá pasarrúas ou sesións DJ no marco da Nortada Electrónica. De que o albariño non se fai en 2 días. Non se fai en 2 días, nin en 2 meses, nin en 4, nin siquiera en 6. Podemos asegurar que o albariño empezase a facer xa o ano anterior. O domingo 4 de agosto, día de despedida da festa, celebraránse o acto de nomeamento das donas e dos cabaleiros do capítulo Serenísimo, o xantar de confraternidade en Pazo Torrado e a entrega de premios aos viños gañadores da cata concurso. Feito de figurar como un dos 7, creo recordar, eventos que hai en Galicia de interese turístico internacional, sitúanos no mapa de forma moi salientable. Este ano, para as casetas do Paseo da Calzada, o Consello Regulador adquiriu 42.000 cataviños, os mesmos que se venderon na edición de 2023. Nesta festa do Albariño, como novidade, ademais do logo de Rías Baixas, a copa incorporará o de Cambados, cidade española do viño. Os percebeiros de Aguiño iniciaron este mes de xullo a campaña con moi bons resultados. Nestas primeiras xornadas houbo gran cantidade de recurso máis do agardado e o prezo medio roldou os 60 euros, superando todas as expectativas. Había ganas de percebe e notouse na demanda. Neste inicio de campaña en Aguiño, os compradores puxaron alto, superando o prezo medio os 60 euros. O precio medio da primeira semana, os primeiros 2 días, foi de 60 e pico de euros. Chegou a 140 máis caro e sobre 20 máis barato. Pero foi unha media moi boa, prácticamente como de Navidades. A seguinte semana foi un pouco menos, foi un pouco mellor de mar, bueno, o de sempre non, un pouco máis de, hai menos demanda porque hai máis hai menos cantidade de percebe no mercado, e entonces dai foi onde pois o percebe un pouco máis, pero con todo sacou unha media de 40 e pico, 50 euros, o cal pois estamos contentos. Os mariscadores están a traballar na zona comprendida entre Punta Couso e Río Sieira, onde adoitan iniciar a campaña de verán, reservando a zona norte para máis adiante. Alí constataron a presenza de recurso de calidade, aínda que non de gran tamaño. Abrimos un poquinho ca dúda de que parecía que había pouco percebe, realmente pois temos percebe, o que pasa que percebe moito e pequeno, e despois o outro que temos salta un percebe de moi boa calidade. Entonces pois estamos aí intentando barajar de coller menos días, tamén estamos pensando cun ollo tamén ao que é a festa do percebe en sí, que é este 28 de xullo, e bueno, en principio contentos porque os precios foron bastante bons dentro do que cabe, e a demanda é boa. Tras este gran arranque, agardan que os prezos se manteñan, posto que nos meses de xullo e agosto a demanda adoita aumentar, especialmente por parte do sector da hostalería e restauración.
Pontevedra habilita 7 novos composteiros comunitarios. Con eles xa son 31 os que hai repartidos pola cidade. A día de hoxe permiten recoller ao redor de 366 toneladas de residuos orgánicos cada ano. Os novos equipamentos localizanse nas rúas Josefina Ruti, Grecia, Antonio Taboada Nieto, no Parque Amalia Álvarez, Camiño Vello de Castela, Pasarón e As de Besas. Sumarase a esta nova quenda un 8º que quedará habilitado próximamente. Vaise facer unha campaña informativa, vais instalar unha carpiña de 6 a 8 da tarde, onde se vai repartir información e tamén uns caldeiriños marróns, como este que está aquí, e que a todo que queira participar na compostaxe, pois se lle vai entregar ese caldeiriño. Esta instalación, que, bueno, Pontevedra xa foi pioneiro, non? Na instalación de composteiros comunitarios, a parte tamén do contedor marrón ou dos composteiros individuais. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de seguido. O Concello de Meis adapta o domingo a súa programación das festas de San Bieito para facela compatible coa final da Eurocopa entre España e Inglaterra. O partido será ás 9 da noite, polo que o goberno local decidiu adiantar o concerto de Guadi Galego. Finalmente, celebrarase o domingo ás 7 da tarde na Praza de España. Ademais, o Concello instalará unha pantalla grande neste mesmo espazo para poder seguir o encontro unha vez remate o concerto. Non se verá afectada o resto da programación. A xornada do domingo comezará ás 9 da mañá coa saída da 9ª ruta BTT Festa dos Callos. Xa ás 11:30 comezará a degustación deste prato. O Teatro de Rúa volverá a tomar Pontevedra. Un ano máis, e xa van 13, itineranta ambientará coas súas montaxes e historias o centro da cidade, desprazándose por diferentes puntos. Será do 17 ao 19 de xullo a partir das 8 da tarde. Este ano participarán 10 compañías chegadas de todo o estado que representarán 11 espectáculos. É que é un festival para gozar con todos os sentidos. En itineranta hai son, hai música, hai luz, hai cor, ata ulen os espectáculos con todo ese lume que ás veces teñen. E, polo tanto, é o espectáculo os días das festas de disfrutar con todos os sentidos ao mesmo tempo, deixarse levar por estes espectáculos teatrais de rúa que convirten Pontevedra no centro do teatro de rúa estes días, pero que ademais nos permiten participar desas catarse que nos provoca o teatro, dese misturarnos cos actores e coas actrices, poder prácticamente tocalos, estar ao seu lado. Nos como compañía Troulas teremos o Xoves con Hexágono, un espectáculo tamén multidisciplinar no que se misturan diferentes artes escénicas de rúa, como pode ser a danza, música en directo, temos banda sonora propia, marionetas gigantes, pirotecnia, efectos de luz, bueno. E nada, esperamos que vos guste, unha visión así un pouco especial do que é a evolución do ser humano nestes últimos 50 anos, bueno, máis ben involución, no, do ser humano, vista do punto de vista dunha abella, non? Unha abella raíña, que traballa nunha colmea a nivel comunal, é como un referente, non? Como o ser humano vai por un lado e a natureza vai por outro. Outes acollerá por segundo ano o Festival de Danza e Movemento Abanea. Esta iniciativa mestura obradoiros participativos para a veciñanza con actuacións profesionais en encraves naturais de gran beleza, como a Praia de Broña e o Estaleiro de Ciprián. Por segundo ano consecutivo, Outes volverá a ser sede do Festival Abanea de Danza e Movemento, unha iniciativa que se celebra tan só en 5 concellos de toda Galicia. Será o xoves 18 de xullo e contará con 2 encraves. O primeiro, a contorna da Praia de Broña, onde se desenvolverán a partir das 6 da tarde 2 obradoiros abertos á cidadanía. Por un lado, temos unha parte na que se involucra directamente a veciñanza e visitantes, é dicir, aos espectadores que se convirten nun suxeito activo do espectáculo a través dos obradoiros de danza en familia e a danza como lugar de recreo a partir das 6 horas na contorna da Praia de Broña, e por outro lado poderemos simplemente sentarnos
descansar un pouco e disfrutar dos espectáculos que nos traen os artistas profesionais pois no estaleiro de Ciprián, no espazo museístico, como dicía, a partir das 8:30 e que rematará cun DJ set de Moncup e unha pista de baile pois neste espazo, non? Entre as compañías participantes figuran profesionais de destacado prestixio a nivel internacional, como Melania Olcina, Premio Nacional de Danza do pasado ano. Imos contar coa compañía Ixa Danza, que fará un dueto de danza titulado Ollos cara adentro. A compañía é dun bailarín vigués que tamén ten a sede da súa compañía no País Vasco. É unha ocasión única para ver este traballo que ten moitos premios. Tamén teremos a compañía Melania Olcina, que forma parte da Red Cielo Abierto, que Melania Olcina Premio Nacional de Danza 2023. Entón é unha ocasión única, é unha artista maravillosa, debela bailar en directo, fai un traballo con músico. Bueno, importante saber que temos a Premio Nacional de Danza aquí. E despois temos a peza Drauma, que é gañadora do certame Solo dos en Danza de Costa Rica. Esta é unha peza internacional. Temos unha peza galega, unha peza nacional e unha peza internacional. A participación nos obradoiros é de balde, pero require inscripción previa que se pode facer contactando coa Casa da Cultura. Noia acollerá o próximo 27 de xullo a 16 edición do certame de pintura ao aire libre. Participarán ao redor dun cento de pintores que deberán plasmar diversos enclaves da vila noiesa en zonas acoutadas polo concello. Un cento de pintores de toda España participarán o próximo 27 de xullo no certame de pintura ao aire libre José Fernández Leiceaga Sesé, que organiza o Concello de Noia. Disporán de toda a xornada para plasmar os recunchos máis emblemáticos da vila. Estamos falando de estes últimos anos en torno a 100 pintores que veñen de toda España, donde, bueno, pues nos ya acotamos a zona donde teñen que pintar. Isto facémolo co único obxectivo de que, como os 3 primeiros premios quedase o Concello con eles, o que non queremos é ter unha colección de cadros moi repetitivo, que non teñamos moitas veces San Martín ou o Concello de Noia, non? Entón, nos acotamos unha zona que lle decimos para que haxa unha parte de paisaxe, outra parte patrimonial, e que cada un pode elexir onde pintar. Repartiránse 9.000 euros en premios. Ademais dos 3 que concede o Concello, haberá outro galardón patrocinado por unha empresa local que, como contrapartida, quedará coa obra gañadora. É verdade que é un éxito, hai máis de 9.000 euros en premios, hai empresas privadas que colaboran e que pagan un dos premios, esa máis é unha boa publicidade porque esa empresa, pagando ese precio de patrocinio, quédase co cadro, co cual cada ano vai xuntando tamén unha pequena colección de pintores e artistas moi importantes que hai aquí, non? Dende hai 2 anos incorporáronse tamén as categorías infantil e xuvenil para fomentar a creación artística entre os máis novos. O remate do certame realizarase unha exposición con todos os traballos participantes que estarán á venda no claustro do Concello. Aguiño quenta motores para a festa do Percebe, que celebra este ano o seu 25 aniversario. A organización daba a coñecer esta mañá algunhas das novidades desta edición, na que se repartirán preto d'1 tonelada de marisco. As portas da celebración da Festa do Percebe de Aguiño, prevista para o 28 de xullo, quedaban aínda por desvelar algunhas incógnitas en torno á edición deste ano, entre elas o nome dos percebeiros de honra, que recaerán en Domingo Ayaso e Daniel Bravo. Por unha parte vai ser Domingo Ayaso, que é unha persoa moi querida neste pobo, unha persona que leva toda a vida facendo dornas e falando ca xente, axudando, reparando dornas a calquera hora do día ou da noite, bueno, é algo que temos moito que agradecer, unha persona querida neste pobo. Por outro lado, pois tamén temos unha persona de aquí de Carreira, Aguiño, para nós son irmáns, que tamén chamase Daniel Bravo, é un conocido historiador, escritor, e que ao mesmo tempo pois tamén ademais de formar parte por a parte de seu pai, de estar dentro inmerso na nosa cofradía no seu tempo, fai moitos anos, pois ao mesmo tempo pois tamén é unha persoa que nos está axudando co centenario para poder facer algo máis grande ese día, que será cara a outubro. Nesta data tan especial, non só a degustación gastronómica cumpre 25 anos, senón que a confraría celebra tamén o seu centenario. Estamos vendo que nesta anualidade conflúen eses 2 aniversarios, esperemos que sexa un evento que congregue a miles de persoas nesta festa de interés turístico galego que pon o Percebe de Aguiño como o mellor percebe do mundo, e por tanto esperamos recibir miles e miles de persoas o día 28 de xullo aquí nesta parroquia. O
O programa desta edición inclúe novidades como o novo prato conmemorativo que presenta unha inscripción do 25 aniversario ou a venda de camisetas deseñadas polo estudio Maleficent Tattoo de Aguiñó. Dende a confraría agardan repartir preto dunha tonelada de marisco. A ración acompañada de cachelos terá un prezo de 18 euros. Haberá tamén empanadas, polvo e churrasco. Van a coller 1.000 kilos de percebe para a festa do percebe, que van a ser colleitos desde o Falcoeiro hasta Basoñas, esa zona do litoral todo, con esa calidad espectacular que queremos servir, porque non queremos que ningún veciño e todos os visitantes que temos que se sintan defraudados con ese percebe. Por iso queremos que sea un percebe espectacular. A partir do luns xa estarán á venda os tickets de percebe e de bebida, así como as camisetas. Pódense adquirir en horario de 9 a 1 e de 3 a 5 na sede da confraría. Arranca na Pobra do Caramiñal a Feira Mariñeira, que se prolongará durante toda a fin de semana. Na iniciativa marcada nas actividades organizadas co Gallo da Semana do Mar, participan uns 40 postos de artesanía e alimentación. Os postos están distribuídos por diferentes rúas e prazas do concello, concentrándose a maior parte deles na Praza Victoriano García Martí, no Cantón da Leña, nas rúas do Extremo e Unión e nos xardíns de Valle Inclán. Os ribeirenses volverán honrar este domingo a San Cristovo con diversos actos, entre os que destaca a procesión de vehículos. Dende o Concello chaman os condutores a participar engalanando os coches para a ocasión. Ás 10 da mañá dará comezo a celebración do San Cristovo coa concentración dos automóviles na esplanada do Malecón. A continuación terá lugar un pasarrúas que dará paso á misa en lembranza dos falecidos en accidentes de tráfico. A partir das 10 da mañá vamos a ter unha concentración de vehículos no Malecón, como ven sendo habitual. A partir das 11 da mañá haberá un pasarrúas por parte do grupo de gaita Xiada, que comenzará en Bandourrío e virá hacia o Malecón. Ás 12 da mañá teremos unha misa solemne na igrexa parroquial de Santa Uxía de Ribeira en memoria das persoas falecidas en accidentes de tráfico. En especial este ano vaise facer un homenaxe a forzas e corpos de seguridade do Estado, tanto Policía Local, Policía Nacional, Garda Civil, etc. Tras a misa terá lugar a bendición dos vehículos e a posterior procesión polo casco urbano de Ribeira. Os animo domingo a venir a misa a partir das 12, la misa solemne que vamos a celebrar con la intención de las personas fallecidas conduciendo, y también vamos a hacer la procesión y bendecir todos los coches, todos los conductores también. Dende Alfaia, a asociación que promoveu a recuperación da celebración do San Cristovo, agradeceron a colaboración de todos os condutores que se suman á procesión, especialmente ao motoclub Os Reventapistóns, que sempre participan facendo aínda máis vistoso o percorrido. Despedimos o noso informativo de hoxe cunha exposición que servirá como antesala ao inicio das festas da Dorna de Ribeira. Trátase dunha escolma fotográfica dos mellores momentos desta celebración captados polo obxectivo do afamado fotógrafo ribeirense Manuel Lesmes. As instantáneas permanecerán expostas en varios puntos do centro de Ribeira durante todo o verán. Quedan con estas imaxes, as novas do día volve o luns para seguir co repaso da actualidade da súa contorna. Que pasen unha feliz fin de semana. Navegando en popa, con caderna o encalmada.